Hai 20 anos, o concello de Mesía acaparou as portadas de todos os xornais no medio dunha das crises máis relevantes que golpeou o país, a das vacas tolas. A Xunta de Galicia, por aquel entón gobernada por Manuel Fraga, decidiu desfacerse de centos de vacas mortas nunha canteira abandonada da parroquia de Lanzá, en Mesía. Foron depositadas durante as noites do Nadal do 2000, sen control ningún sobre as consecuencias ambientais e sociais para o lugar. 2 décadas despois, Mesía repasa a súa memoria colectiva. Había unha crisis de vacas tolas, as vacas estaban morrendo en algún lado, as tiñan que enterrar, vale, posiblemente, pero non a escondidas e de noite. Aquí intentouse tapar unha vergonza. Aquí pasou algo que non tiña que haber pasado. Que se tiñan que enterrar, hai outras maneiras de facelo. Cando me piñamos por primeira vez, había 2 montóns grandes de vacas mortas, podridas xa algunhas, e outro montón máis que eu non cheguei a ir tocar o montón, por suposto, pero decían que era fariña cárnica, tamén contaminada con todo eso. Ante aqueles feitos, a veciñanza organizouse para impedir que os camións trasladaran máis reses. As guardias que fixemos aquí foron unha vez que certas autoridades chegaron aquí e parouse a actividade que se estaba facendo e se chegou a un acordo de que teria que ser o xulgado quen vixiara isto. Pois entonces os veciños, ca axuda, por suposto, de toda a redonda, entonces toda esa xente, pois todos reunidos aí, acordáronse formar unhas cuadrillas que unhas certas horas botabas aquela cuadrilla, outras certas horas outra, e así fomos tirando e aguantando aquí días vixiando, porque amenazábanos o goberno de Fraga de que iba a seguir enterrando vacas. Entonces os medios de comunicación siguen dicindo que van a enterrar vacas, e decían nos informativos. Entonces, por eso seguimos aí de forma civilizada, de forma totalmente pacífica, e así estuvemos coidando isto. As testemuñas máis achegadas relatan que o sangue corría cara aos regatos próximos que conectaban co Tambre e que o cheiro que desprendían os animais se facía insoportable en toda a contorna. Independientemente do mal olor e da sensación de ver moreas de vacas mortas, ver cando hai algo xusto polo que loitar, a unidade da xente. A unidade da xente, sobre todo, cando te das conta que te están engañando, que te están mentindo, que se están intentando que creas o contrario do que ves. Cando todo eso se fai dunha maneira xusta, dunha maneira pacífica, esa é a sensación máis bonita, o recordo máis bonito que gardo deses 20 anos. Como durante 6 días e 6 noites estuvo aquí a xente dunha maneira pacífica, dunha maneira cívica, protestando contra algo que non tiña que haber pasado. Para que a historia non acabe no esquecemento de ninguén, a veciñanza garda un gran arquivo de imaxes e noticias de prensa no que lembran que tamén houbo moita manipulación informativa. A mí góstame recordar as cousas, pero ademais de recordar, gústame demostrar con papeles as cousas que moitas veces defendes, non? No ano 2000 non había tanta digitalización como é agora, entonces douseme por recortar periódicos, fotocopialos para non ter que compralos e recabar toda a información de distintos periódicos. Dábame igual que fora a Voz, que fora o ABC, que fora o Progreso, que fora a Opinión, mas tamén era unha maneira de ver os distintos enfoques da mesma noticia. O que pasaba realmente sabíamolo aquí, pero hoxe colles eses papeles e míralos e intuyes tamén como, según a idea de cada un, versionas o que pasa ou o que non pasa. 20 anos despois, eu podo demostrar o que pasou e o que se dixo porque eu teño un papeles. A miña intención foi sempre ter un recordo gráfico do que pasou para que nadie me intente desmentir nin que me veña contando cousas distintas. Como se di ahora normalmente, reescribir a historia. A mí non me reescribe a historia nada porque teño a historia en papeles.
eu creo que marcou un pouco un antes e un despois na forma de actuar da vecindade en frente aos problemas. E incluso na propia política do Concello. Desde aí arrancou outra cousa distinta en Mesía. Eu creo que para ben. Recordar o que pasou aquí, os que o vivimos de verdade, os que o sentimos de corazón, os que nos vimos manipulados, engañados, traicionados polo que pasou aquí, é un recordo que nunca che esquece. E creo que aprendimos cousas desto. Non se pode engañar a xente non é tonta. Pode facer o tonto algunhas veces, pero a xente non é tonta. E cando engañas, e cando lle mintes, e cando intentas trampeala, a xente protesta, con razón. Hoxe, sobre o lugar onde foron soterradas as vacas, medran toxos e xestas, mais Mesía non esquece o que permanece debaixo delas. Naquel tempo, a veciñanza foi a voz deses animais, piares de Galicia, que xa non podían berrar.